todas. Falamos dun espazo Novos a Cid Vilaverde. No día de hoxe vamos a entrevistar a unha tutora de sexto, que vai nos falar sobre a excursión de fin de curso. Alá vamos! Ola a todos e a todas, falamos dende Novas do Cid Vilaverde. Hoxe vamos a entrevistar a unha tutora chamada Liliana. Este ano decidiron cambiar a excursión de fin de curso e en vez de ir a Cabárcena, vamos a ir a un sitio moi especial. Bueno, xa nos contará agora Liliana. Hola, este ano decidiuse, como dixo aquí a miña alumna, que cambiamos a excursión de fin de curso. Imos a un sitio especial porque os nenos deste curso para min tamén son un pouco especiais. Entón, entre o profesorado decidimos cambiar o itinerario e ir a un sitio un pouco máis cerca para aproveitar máis o tempo. Cando os iríades, en que mes? Pois iríamos no mes de maio, 3 días como sempre, e iríamos un mércores, xoves e venres. Donde sería? Pois sería en Portugal. Iríamos a outro país, coñeceríamos, así podemos ter contacto con outro tipo de idioma. Penso que é unha experiencia bastante interesante para todos os meus alumnos e alumnas. Que actividades farías? Eso non o vou desvelar agora. Temos un montón de actividades, dende o primeiro día ata o último día. Actividades que seguramente moitos e moitas non fixeron nunca. Vades visitar algunha outra cidade? Pois sí, seguramente, pero é algo sorpresa. Pois xa rematou esta entrevista. Demos as gracias a Liliana, que nos concedeu o seu tempo. Eu agradecervos a vos tamén por facerme esta entrevista e darme a oportunidade de explicar en que consistía un pouco a excursión, aínda que hai cousas en sorpresa. Espero que a todos e a todas vos guste moito e que disfrutedes moito da experiencia na compañía dos profes que os imos acompañar e que levedes un bo recordo do Cid Vilaverde, que o pasedes estupendamente e disfrutedes un montón. Pois moitas gracias. Aburiño.